Eu empecé palillando con unha señora de aquí de Ribeira que se chama Celia, todos a conocemos como Celia Camariñana. Ela reside aquí en Ribeira, pero foi de Camariña, chamou en Caixe, porque é unha terapia, aparte das cousas bonitas e que se poden facer con el, pois é unha terapia moi relajante que nos axuda en moitísimos aspectos, aparte de mentalmente, que che desconecta do resto do mundo e te absorbe por completo, pois axúdanos a un grupo de persoas a estarmos xuntas e falar de outras cousas tamén. E, bueno, moitísimas cousas positivas. Estamos moi acostumbrados a asimilar o encaixe de Camariñas solo relacionado coa juar, tanto sea de novia, como de roupa de casa, como de bebé, en ese estilo de traballos. Pero non solo se pode aplicar a eso, tamén podemos aplicar a roupa personal, a complementos como poden ser flores, tocados, bisutería, pendientes, gargantillas, bolsos, flores, É unha labor moi traballosa, que fan falta moitas horas para ver este beneficio do que estás a facer, pero ao final ves que traemos outras labores. Traemos. De feito, vais a facer unha exposición. Ai, non é o meu, Pode gravar isto, sí. É unha puntilla. Si nos avisa. É aquela de Monte que tamén... O primeiro que hai que aprender para empezar a facer encaixe de camariñas é encher os bolillos. Ten a súa técnica, faise con un cordeliño, unha tanza e se fai de un en un. Aínda que despois os bolillos hai que desdoblalos. Quer dicir que de un bolillo vamos a facer unha parella. Nos bolillos sempre se traballa con números pares. Agora temos unha parella. E hai que mirar que parellas hai que facer. E hai de quedar un nudo corredizo que vai a facer é que nos aguanta o bolillo e caer na labor. E isto agora sería ir colocando bolillos para a labor que queremos facer. En principio, para aprender, empezamos con 2,5 dúcias de bolillos.